Que tal, como están? Benvidos a un novo preguntoiro. Rematamos a semana coñecendo a visión ou a perspectiva do goberno local sobre os asuntos que levamos falando esta semana cos membros da oposición. Sobre todo falamos da depuradora e tamén dunha campaña que pon en marcha o BNG para que o servizo de hora sexa gratuito. Imos con estes temas, acompáñanos a tenente de alcalde unha vez máis aquí no preguntoiro, María Rozas. María, benvida, moi boas. Moi boas. Pois xa teño os temas ben definidos, porque é verdade que esta semana cos membros da oposición fixemos moito fincapé nesa decisión final do goberno, do seu goberno de Compostela Aberta, de levar a cuestión que estaba aí pendente de que pasaba coa construcción da depuradora, se finalmente se asinaba ese convenio que estaba en riba da mesa proposto pola Xunta e polo goberno central ou non se asinaba. Finalmente a decisión é que se leve a pleno, que a oposición tamén se implique nesta decisión, é unha postura por parte do goberno moi criticada. Aquí están de acordo toda a oposición, tanto o PP como o PSOE e o BNG, din que é un acto de cobardía pola súa parte trasladar unha decisión propia dun goberno a toda a corporación municipal. Que diría vostede? Bueno, pois pareceme un posicionamento por parte da oposición moi incoherente, non? Tendo en conta que levamos 2 anos e medio que dende a oposición se solicita que se leven cuestións a pleno que non son competencia plenaria, senón que son competencia do goberno. E precisamente este tema, que sí que é competencia plenaria, que hai informe do secretario municipal e informe da asesoría xurídica dicindo que é competencia plenaria por moitas cuestións, pero sobre todo porque supón unha carga económica para o Concello ata pasado o 2060, hai cargas económicas ata despois do 2060, o cal é unha competencia plenaria, calquer convenio que supere 4 anos é competencia plenaria, pois precisamente nesta cuestión, nun tema tan importante como a depuradora para Santiago de Compostela, a oposición o que critica é que se leve o pleno do Concello de Santiago tendo en conta, ademais, que somos un goberno minoría. Bueno, pois a min resultame bastante incoherente, non? Despois vemos como na oposición, en outros plenos municipais, pois fan propostas a debatir no pleno que son claramente propostas de únicamente competencia do goberno, únicamente competencia de xunta de goberno, non? Entonces, un tema plenario que é competencia, como digo, do pleno, que se critique precisamente, que se leve o pleno, que é o máximo órgano democrático, e que non entendo a crítica. Entendo a crítica porque creo que o que hai de fondo é outra cuestión, non? Que durante moito tempo pois os grupos da oposición estivéronse posicionando e criticando ao goberno e a postura do goberno ante este convenio, e o que non queren é posicionarse eles no órgano que corresponde, que é o pleno. Vamos a recapitular, aínda que xa temos analizado moitas veces esta cuestión, pero por se aínda alguén pode estar perdido. O goberno de Compostela Aberta ou botouse un pouco atrás ou paralizou un pouco a situación unha vez que ese convenio estivo en riba da mesa por parte da Xunta e o goberno central por dúas cuestións, porque creen que hai inseguridade xurídica con respecto á ubicación onde se vai facer esa depuradora, e por outra cuestión que a aportación económica que ten que facer o Concello. Vostedes creen que hai un agravio comparativo con outras cidades que aportaron menos cantidade. Eses son os dous problemas polos que vostedes non decidiron asinar ese convenio e polo que finalmente vai o pleno, non? O convenio tiña que ir a pleno sí ou sí, quero decir, non se podía asinar ese convenio sin pasar por pleno, non? Temos a proposta de convenio dende decembro do 2017, dende finais de decembro, fai menos de 2 meses. Sí que é certo que somos moi críticos que a proposta de convenio que temos sobre a mesa e que intentamos mellorar pois de forma infructuosa, porque levamos 2 anos e medio intentando pois modificar cuestións do convenio, non é posible, non só a carga económica, que tamén hai unha carga económica moi importante para o Concello de Santiago, que tería que asumir o 20% do convenio. Estamos a falar de entre 15 ou 18 millóns de euros, que para o Concello de Santiago é un volumen moi importante, que tería que asumir a mesma porcentaxe que, por exemplo, asume a Xunta de Galicia, e os recursos é evidente que non son os mesmos os do Concello que os da Xunta de Galicia, pero non só é a parte económica, que tamén
ademais, o agravio comparativo que hai con outras cidades, non? Xa temos falado moito desto. Cidades como Ourense puxeron o 5% para a súa dar. Cidades como Vigo non puxeron ningunha aportación económica máis alá da disponibilidade de terreos, non? Entonces, eu, como responsable política de Santiago e como veciña de Santiago, pregúntome, e por que os veciños e veciñas de Santiago sí? Por que os veciños e veciñas de Santiago, aparte da disponibilidade de terreos, teñen que poñer o 20% de financiamento cando Vigo non puxo nada ou cando Ourense puxo 5%, é difícil de explicar, non? Na reunión que mantivo o alcalde coas outras administracións, quedaron de enviar datos que supostamente, e digo supostamente porque veso moi difícil de demostrar o contrario, quedaron de enviar datos que supostamente demostraban que non había agravio comparativo na parte económica con outras cidades. Non recibimos absolutamente nada. Pero, de todas as formas, o económico, como di unha boa amiga que teño, non é o importante, case sempre. Non é o importante, máis alá de que os recursos son limitados, pero non é o importante, non? Estamos ante unha proposta de convenio que ten unha tecnoloxía moi obsoleta, e que non houbo ningunha posibilidade, a pesar de poñer sobre a mesa pois moitas demandas do Concello de Santiago mellorar esa tecnoloxía que tivera un menor impacto pois na ubicación. Non houbo ningunha proposta aceptada, non houbo ningunha vontade por parte das outras administracións de mellorar a tecnoloxía actual, non, que está no convenio. E por outra banda está a parte que tal vez é a parte tamén máis delicada do asunto, que está esa inseguridade xurídica, non? Estamos ante un convenio e unha proposta que non é garantista. Houbo novidades nos últimos meses. Houbo, pois, que se atoparon petroglifos na zona. Houbo unha creación dunha plataforma por defensa dos ríos Sar que cuestiona, pois, a ubicación, non? E que presentou un recurso ante os xulgados, non? Hai, como sabedes, pois movilizacións por parte do Concello de Ames a que a depuradora iría localizada limítrofe co Concello de Ames. Non son temas sin importancia, ao contrario, son temas que poñen moi en cuestión a actual depuradora. O que critican un pouco dende a oposición e lle recriminan de algunha maneira a vostedes ou ao goberno é que tomaran a decisión de debater sobre isto agora, porque estas negociacións veñen de hai tempo, vostedes xa sabían que o Concello ia ter que aportar ese 20%, xa sabían que a ubicación decidida era esa, que podía haber máis ou menos disconformidade. Entón, por que se deixou avanzar o asunto ata agora, deixando pasar o tempo? Que é un pouco iso que poñen en riba da mesa por parte da oposición. Por que agora vostedes crean ese debate? Nos non deixamos pasar o tempo, porque estivemos durante estes 2 anos e medio negociando por un convenio mellor, non? A proposta de convenio que temos é do mes de decembro, pasou un mes e pico desde que recibimos esa proposta, dende que o Ministerio nos dixo non vai haber ningún outro tipo de reparto económico, non vai haber ningunha modificación na tecnoloxía, non? E por outra banda, as novidades sobre determinadas cuestións medioambientais tamén son novidades recentes, non? O recurso presentado por a plataforma medioambiental é un recurso recente. Non sei, dun mes e pico, non recordo agora mesmo se presentou en decembro ou en xaneiro, pero é un recurso recente, non? Eu creo que non se lle pode restar importancia que unha plataforma medioambiental, que a súa maior preocupación é que Santiago teña capacidade para depurar ben as augas, é unha plataforma con un interés medioambiental, non? Estamos ante unha situación moi lamentable porque a actual depuradora pois non ten a capacidade nin para o 70% necesario en depuración de aguas residuais en Santiago, pois esa plataforma, que é unha plataforma pola defensa do río Sar, pois ao mesmo tempo poña en cuestión a depuradora por as súas inseguridades xurídicas, non? Eu creo que dende o goberno non se pode facer a vista gorda e mirar para outro lado, non? Sobre todo por experiencias que hai de depuradoras noutras localidades onde finalmente o recurso presentado foi sentenciado por un tribunal pois como favorable, foi aceptado. Estou falando, por exemplo, da depuradora de Sisón, e tiveronse que paralizar as obras con un orzamento xa aprobado, con os gastos xa feitos, non? E tiveronse que paralizar as obras dunha depuradora, non? Eu creo que estamos ante unha situación de moitas inseguridades e que tamén a responsabilidade como goberno é telas en conta, non?
Este sábado hai unha concentración convocada polo Concello de Ames e convocada pola plataforma ante a aplicación, ante esa situación da depuradora. Non podemos facer a vista gorda, que non sería responsable. Bueno, durante estes días pasados, nas entrevistas aquí no Preguntoiro, estivemos escoitando por parte dos membros da oposición precisamente esas valoracións sobre que este asunto se vaya a ese pleno. Falaban de, pois xa lle adiantaba antes algunha desas palabras, falaban de cobardía por parte do goberno, que esta é unha decisión que ten que asumir un goberno local, que non a ten que asumir o resto da corporación, os membros da oposición. Falaban de cobardía, de esperpento, de que vostedes botan balóns fora porque non queren asumir a súa responsabilidade. Entón, eu pregúntolle, que queren vostedes que saia dese pleno, na que se vai a falar da depuradora? Que queren, ou cal queren que sexa o papel da oposición en todo isto? A ver, o papel da oposición non é o que diga o Goberno do Concello de Santiago. O papel da oposición nun convenio así o marca a Lei de Facendas Locais. Cando se fala de cobardía, eu creo que realmente o que está a facer a oposición é unha diagnose da súa posición, porque un convenio da depuradora de Santiago é un convenio de competencia plenaria. Outra cousa é que a oposición preferira que a decisión a tomaran outros e que eles non se tiveran que posicionar, que eles solo tivesen que criticar ante os medios de comunicación, que é moito máis sinxelo, non? Pero resulta que somos un goberno en minoría, que temos 10 concelleiros e que a oposición ten 15. A competencia é plenaria e a oposición non só ten que criticar e facer crítica destructiva, como fai habitualmente, senón que se ten que posicionar. Cal é a postura do goberno? A postura do goberno a fixemos pública en diferentes ocasións. Non somos moi críticos co convenio que se nos traslada, moi críticos, polo que xa comentamos, por a tecnoloxía obsoleta e o impacto que ten na zona, por o agravio comparativo en temas económicos en comparación con outras cidades para os veciños e veciñas de Santiago, por supoñer cargas financieras e económicas para o Concello de Santiago ata dentro de 50 e pico anos, por a inseguridade xurídica da ubicación e do recurso presentado pola plataforma que ninguén presta atención, pero un recurso presentado desde o punto de vista medioambiental, polas movilizacións do Concello do lado, do Concello limítrofe, non? Que é certo que nós gobernamos para Santiago, pero non consiste en gobernar para Santiago facer cuestións que poñan en problemas os concellos do lado, non? Entonces, a nosa posición é moi crítica co actual convenio e con todo o proceso desenvolto con estas dúas administracións, tanto con o Ministerio como con Aquaes, non? Porque levamos 2 anos e pico poñendo propostas sobre a mesa, ninguna destas propostas foi aceptada. O posicionamento actual é o mesmo posicionamento que tiveron fai 2 anos e pico, é a mesma proposta original que levamos 2 anos e pico intentando enmendar e modificar. Sen embargo, se dera o caso de que toda a oposición está de acordo en que sí hai que asinar este convenio, hai que tirar para adiante, e vostedes por parte do goberno non están de acordo, a súa posición é unha negativa, sería un pouco estrano, non? Que se levara a cabo a construción desta infraestructura sen o visto do goberno, non? Ti crees que sería estrano? Porque vivimos nunha democracia e non sería a primeira vez que acontece en Santiago. Tense desenvolto accións que se aproban no pleno municipal, que hai un acordo no que o goberno se ten posicionado en contra ou se ten abstido. Non son propostas do goberno, pero é no que consiste un goberno en minoría, non? De que non sempre as súas propostas salen adiante, de que se teñen que negociar e que ás veces as propostas da oposición, no caso da oposición, teña un posicionamento unánime, teña un posicionamento no que estean de acordo, Partido Popular, Bloque Nacionalista Galego e Partido Socialista, pois pode salir adiante, non sería a primeira vez. Temos realizado accións na que non era unha proposta do goberno, o noso posicionamento non era a favor e, sin embargo, pois saliron acordos plenarios e cumplimos os acordos plenarios, non? Porque eu entendo que eso é tamén a esencia da democracia. E, de feito, voto moi en falta en determinados equipos de goberno, sobre todo gobernados polo Partido Popular, non? O pleno ten que ser o órgano soberano, ten que ser quen máis peso teña, e se hai unha decisión plenaria hai que cumplila, non? Sobre todo cando a competencia é plenaria.
Ben, pois imos deixar xa a depuradora porque aínda iremos vendo que sucede finalmente con este proxecto. Agora quería comentar con vostede unha campaña que lanza o BNG que ten que ver co servizo da hora e do guindastre. O BNG leva moito tempo defendendo que a hora sexa gratuita, que se poida aparcar neses sitios reservados, pero de maneira gratuita, que haxa un sistema de rotación de vehículos controlado, pero sin que ninguén teña que pagar nada. Van lanzar unha campaña na que van implicar a cidadanía. De feito, hai unha recollida de sinaturas, están levando a cabo reunións con distintos colectivos, con distintos sectores, para sensibilizar con que isto é unha posibilidade. Entón, eu pregúntolle, vostedes estarían dispostos a barallar esa opción, esa alternativa que pon o BNG en riba da mesa, ou creen que traería problemas? Eu creo que a proposta do BNG hai que contextualizala. Vale, porque non se trata de eliminar a hora ou o pago que agora mesmo fan os usuarios da hora. Trátase de que nun proceso de remunicipalización dese servizo estás a propoñer eliminar o servizo. E que significa isto? Non é o mesmo que eu decida eliminar un servizo no que tiña un contrato, o Concello de Santiago, e deixase de prestar ese contrato, deixa de existir ese gasto para o Concello. Entonces, pois, poderíamos ter unha hora gratuita, non? Senón que a situación na que nos atopamos é que nun proceso de remunicipalización da grúa e a hora xa iniciado, que agora só falta ir á súa aprobación definitiva, o que se está a propoñer é eliminar unha parte do servizo, nun proceso no que está en xogo o futuro de 40 familias, porque eu pregúntome, e realmente eu pregunto ao BNG, que facemos cas 40 familias que dependen dese servizo? Que facemos? Que son os traballadores. Que son os traballadores. Claro, porque nós iniciamos un proceso de remunicipalización, o que significa que eses traballadores que estaban prestando o contrato do servizo antes para o Concello de Santiago, pois será subrogado e pasará a formar parte da plantilla municipal. 40 familias que dependen deses traballadores. Se eliminamos unha parte do servizo, temos que eliminar unha parte deses traballadores. Entonces, realmente o BNG está a propoñer que estas persoas se queden sen traballo. Realmente esa é a proposta do Bloque Nacionalista Galego. E despois o que me parece, a parte de irresponsable, o que lle diría ao Bloque Nacionalista Galego é que fale con eses traballadores, a ver cal é a súa opinión, o que me parece tamén é incoherente. Eu teño que decir así, contundentemente, pareceme unha proposta totalmente incoherente do Bloque Nacionalista Galego. Por qué? Porque ao mesmo tempo que presenta alegacións á remunicipalización, poñendo en cuestión a súa sostenibilidade financiera, ao mesmo tempo que cuestiona a remunicipalización por temas de sostenibilidade, está plantexando que se elimine unha parte dos ingresos dese servizo. En que quedamos? Que quedamos? Eu nunca pensei que me fora a topar nunha situación onde un partido, partidos da oposición, que en diferentes exposicións públicas falan da importancia de remunicipalizar servizos, falan da importancia de prestar servizos públicos dende o público, despois sean precisamente eles que máis problemas poñen para realizar ditas remunicipalizacións. Bueno, de feito, o Rubén Celó, vocero do BNG, si el recalca sempre que está de acordo con que se municipalicen servizos, con que o Concello asuma directamente a xestión de algúns servizos, como en este caso o da hora, pero debido a toda a problemática, pues chegaron á conclusión de que isto era unha boa opción. O sea, que non sei cal vostedes que camiño van a tomar. Van seguir apostando por esa remunicipalización? Co sistema actual de pago. Bueno, porque tamén hai que dicir que nesta cuestión, nesta campaña, o BNG diferencia ou separa a hora do guindastre, porque o guindastre é outra cousa, porque sí que un ten que chamar a un guindastre se hai un coche mal estacionado, ou deixa de pagar por aparcar é outra cuestión. Pero resulta que ten máis traballadores o servizo da hora que o servizo do guindastre, non? E que eses traballadores, o seu posto de traballo, non sei que solución lle ten o Bloque Nacionalista Galego, pero que a súa proposta estaría en xogo, non? A remunicipalización comezouse, xa se aprobou inicialmente nun pleno, cunha proposta de guindastre e hora e de, pois,
subrogar, contratar como plantilla municipal máis de 40 persoas. Non? Esa proposta foi inicialmente aprobada en pleno, agora mesmo está en fase de resolver alegacións e a estimación é que se levará ao pleno do mes de marzo. A súa remunicipalización, e esa será a oportunidade que teñen eses partidos que supostamente defenden as remunicipalizacións de servizos, que o din públicamente, terán a oportunidade de realmente demostrar se queren unha remunicipalización do servizo, non? Porque eu teño a sensación que de palabra, de boquilla, queda moi ben falar de remunicipalizacións, pero cando realmente se ten a oportunidade de demostralo, parece que se quere xusto o contrario, non? O PSOE máis o Bloque Nacionalista Galego presentaron alegacións á remunicipalización que pon en cuestión a propia remunicipalización, non? Esta proposta do Bloque Nacionalista Galego pon en cuestión a remunicipalización porque estaríamos eliminando unha parte importante da plantilla. Entonces, non sei se é porque en outros concellos onde goberna o Bloque Nacionalista Galego non teñen ou non tiveron de momento capacidade para remunicipalizar nada, pero ou non o fixeron, non houve vontade, e aquí parece que queren cuestionar a propia remunicipalización, non? A min sorpréndeme moito. Nós sempre deixamos claro que para nós é importante que os servizos se presten dende o Concello, que temos un Concello de Santiago que, independentemente da cor política na que gobernara, sempre se tendeu a externalizar servizos, a privatizar servizos, e que agora temos a oportunidade de remunicipalizarlo, non? Que o da Guindastre agora. Os grupos da oposición se terán que posicionar, non? Se terán que posicionar tanto o Partido Socialista, o Bloque Nacionalista, como o PP, que é curioso, o único que non presentou alegacións á remunicipalización foi o Partido Popular. Bueno, pois aí queda esa reflexión e tamén, como digo sempre, teremos que ir vendo como evolucionan todos estes proxectos. María, unha vez máis, graciñas por estar aquí no Preguntoiro connosco. A vos. E a vostedes tamén graciñas por acompañarnos un día máis. A semana que ven volvemos con máis entrevistas.